Hoxe está activada a alerta vermella por chuvias no interior de Pontevedra e laranxa no noroeste, sur e zona Miñó de Ourense. Tamén hai alerta laranxa por temporal costeiro en todo o litoral galego. A Dirección Xeral de Emerxencias e Interior da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes informaba da situación a través do Centro Integrado de Atención ás Emerxencias 112 Galicia, os concellos das provincias afectadas, deputacións, servizos provinciais e agrupacións de voluntarios de protección civil, ademais dos clubs náuticos, entre outros. O 112 advirte que a duración e activación da alerta vermella é recomendable activar o Plan de Emerxencia Municipal dos Concellos ou o Plan de Acción Municipal ante inundacións no caso de telos. Segundo os organismos predictores, a alerta vermella actívase por precipitación acumulada. Van estar localizadas as máis fortes en varios concellos do interior de Galicia. Por lo tanto, en todos eses concellos están suspendidas as clases, enviouse unha mensaxe de exalert para que os veciños que viven neses concellos xa o teñen recibido, teñen que extremar as precaucións, por lo tanto, pido moitísima prudencia, non facer desplazamentos innecesarios, non achegarse, moi importante, ás cauces dos ríos e, se fora necesario, que vaya que non, pois, intentar ocupar os pisos altos das casas chegado o momento. Por tanto, aquí está todo disposto, con reforzos necesarios. Vimos tamén de días complicados polas nevaradas destes últimos días e por iso os profesionais das emerxencias en Galicia están despregando todos os medios necesarios para facer fronte ao que podamos ter nas próximas horas.